como, que o burriño fai. Hay muchos burros falsos aquí, vamos a ensayar. Boas, compañeros, son César, César Freiría, da cooperativa Miudiño. Estamos ahí afincados entre o Freixo e o Matamá. E son tamén Ceo Orquestra Fantasma. E bueno, son Ceo Orquestra Fantasma e César Freiría. Que pasa, Lambón? Nos presentamos aí a Boar. Aí temos a Boar un traballo aí que foi aí feito, está ilustrado por Cristina Ouro, e a mesma apostamos por Cristina, a ilustradora de soños de Miudiño. Está é un conto tamén que leva da cooperativa, da compañera da cooperativa, Judith Santos, e bueno, que a música pois é miña, non? E presentamos este o espectáculo que leva aparellado este libro. O concepto meu de espectáculo non é concepto pasivo, vale? É un concepto activo. Así que erguémonos o corpo e comenzamos a voar. Vai e ven, ven e vai, o avión polo ar. Vai e ven, ven e vai, o avión a voar. E eu non sei como ele irá, eu non sei como ele irá. E como vai? No Culturgal a xente pensa que a moqueta é deles. Xa, si penden medo que se levantan que llaman roubar. E non sei si é que igual se estresan porque están pensando en marchar para outro espectáculo. E entonces pois, os nenos sí que se levantan, pero buscase participación, actividade de xente, non? E bueno, non, eu adoito estar a pé de rúa donde poda chegar má xente, lograr unha cercanía física e emocional maior, para lograr unha maior implicación, que, bueno, que o que me mola, non me mola que estea mirando para min, que eu estou ali e eles son outra parte, non? Pois nós, claro, non, eu quero dicir que, bueno, somos todo un e bueno, conseguir iso a veces costa, ou se conseguiste por parte dos nenos e os pais estaban aí e tal, pero bueno, non, pasa como nas aldeas pequenas, que non me levanto e cojo me miro o veciño e me da vergonza. Eu non sei como el irá. E como vai? Cunha roda vai pinchada e outra chimpos diz que vai a patacosa de toda a vida. Cunha roda vai pinchada e outra chimpos diz que vai. Cunha roda vai pinchada e outra chimpos diz que vai. La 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 la. Vai e ven, ven e vai, o avión polo ar. Vai e ven, ven e vai, o avión a voar. Eu non sei como ele irá, eu non sei como ele irá. E como vai? Dando voltas e máis voltas e non para de xirar. Dando voltas e máis voltas e non para de xirar. Dando voltas e máis voltas e non para de xirar. Mirade, pero es que non me estades bailando. É puramente que cantar, ven que lle pegades, porque aquí os hai moito cantante, vai alá. La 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 la. Vai e ven, ven e vai, o avión polo ar. Vai e ven, ven e vai, o avión a voar. Eu non sei como irá, eu non sei como irá. E como vai? Dando saltos a brincar, igualiño que un arra. Dando saltos a brincar, igualiño que un arra. Dando saltos a brincar, igualiño que un arra. La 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 la. Vai e ven, ven e vai, o avión polo ar. Vai e ven, ven e vai, o avión a voar. Eu non sei como irá, eu non sei como irá. E como vai? Un poquinho para adiante e outro pouco para atrás. E un poquinho para adiante e outro pouco para atrás. Un poquinho para adiante e outro pouco para atrás. La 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 la. La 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 la. Vai e ven, ven e vai, o avión polo ar. Vai e ven, ven e vai, o avión a voar. Eu non sei como irá, eu non sei como irá. E como vai? Un prazer, gatiñas. De este ano podedes aplaudir que o Concello dixo que estaban pajos os aplausos. Non hai que pagar por eles. Bueno, pois, Xoana, onde iba Xoana?